Están chegando novas de que moi pronto os maiores de 80 anos van estar todos vacinados e vacinadas. Isto é unha magnífica noticia, sobre todo para a terceira idade. Pero non é tanto para un colectivo específico. Falo dos netiños e das netiñas, que pronto voltarán a sufrir os apretóns de meixelas, os apretóns de mofletes. Unha tortura da que pensaron que se libraran, pois non, porque estes dedos en forma de pinza van a voltar con máis forza que nunca. Que os vellos e as vellas estén vacinados ou vacinadas é algo moi bo, pero sobre todo para certos sectores. Por exemplo, para o sector da construcción. Sí, porque agora os vellos poderán voltar ás obras a supervisar e dar a súa valiosa opinión. Tamén é moi bo para os parrulos dos parques, que por fin voltarán a comer pan reseso. Xa o botaban en falta. E, sobre todo, é moi bo para os bancos e caixas de aforro, porque agora os vellos poderán ir a actualizar a libreta cantas veces queiran. En a banca rebosan de alegría, están cos brazos abertos. ¡Que maravilla!